Lonxe quedan os prezos desorbitados de ata 15 euros os que chegou a sardiña na véspera de San Xoán en anos anteriores. Había moito tema de especulación, mayoristas que compraban moito para mandar para fora, entonces claro, pagaban moi cara a sardiña, chegou a estar a 22 euros o kilo, pero isto para aquí é imposible, nós non podemos competir con esos precios. E a xente, claro, rehuye de comprala este ano, como se mantén a un precio asequible, bueno, a xente vaina comprando. Hoxe a verdad que vendemos moito porque temen que mañán poda subir, sabes, e a xente está comprando. Desta volta, o prezo do kilo rolda os 5 euros. En principio sí está vendo sardiña, nós hasta agora non tivemos ningún problema para comprala todos os días. Este ano, a verdade é que os precios hasta agora estánse mantendo bastante ben, como vendemos diariamente, a 5 euros o kilo. Bien de precio, sí, va bien de precio. Os mercados están abastecidos xa que hai sardiña en abundancia, motivo polo que non se encareceu. Normal, igual que todo ano, máis ou menos. Non hai problema ningún, ni creo que suba moito. Ou moito ou nada, prácticamente. Aínda que moitos prefiren agardar o propio día da sardiñada, outros máis previsores facían acopio esta mañá de varios kilos de sardiña ante o temor de que poida subir. Pouco a pouco, pero sí, xa se notou, xa se aumentou un poquinho a venta. Esperar hasta o último día, porque non saben se vai ir moi caras e entonces están hasta o último día esperando. Suba que os praceiros consideran bastante improbable.